Vexo que a puntualidade xa non é cualidade no clero. Que descaro facerme agardar. Lamento facer esperar a unha señora da súa envergordura. Non, lamento facer esperar a unha dama da súa envergordura, miña señora. Contaba encontrarme co Visconde. Excelencia, o seu sarcasmo para os pailáns compostelanos. A que se debe esta audiencia tan segreda? Era para impedir eso, cando señalas as fotos. Sí, sí. Que saia Para impedir eso. O máximo inimigo do noso vizcondado pide clemencia por un miserable campesiño. Un miserable que utilizabades como espía. Fernando de Xinzo non é un espía. Pois claro que o é. Por Deus, meu arcebispo, non sodes o único que dispón dese tipo de ratas. Por que queredes desfacervos de nós e gobernar estas terras? Pedíomo os reis de Castela. Exixen orden nesta región inmediatamente. Apenas hai cultivo. O povo morre pola peste e os bosques abusos. E ademais está sin evangelizar. Cobizades tanto poder como a nós, miserable. Isto é cousa vosa. Dicídeme, de que lle vai servir o evanxeo cando se esteades torturando? 2 anos soportando palizas e vexacións nos calabozos do castelo, ben merecen vinganza. Se por min fose, cadáver sería desai tempo. Por sorte para vos, o meu esposo foi un insenuo. Miradevos agora, preparando un exército para atacarnos. Non sabedes da misa a metade. Non preciso do exército. Os campesiños acabarán con vos. Non me fagades rir. Esas bestas non se atreverán. Somos os seus amos. Perfecto, experiencia. Lamento facer agardar. De todos os xeitos, pensaba encontrarme co señor Visconde. Excelencia, os seus descaros para os pailáns compostelanos. A que se debe esta audiencia tan segreda? Para impedir eso, teñe que suspender a execución e liberar o preso. O máximo inimigo do noso vizcondado solicita clemencia por un miserable campesino. Un miserable que utilizábades como espía. Fernando de Xinzo non é un espía. Pois claro que é. Por Deus, meu arcebispo, non sodes o único que dispón dese tipo de ratas. Decídeme, por que queredes gobernar estas terras? Pediron aos reis de Castela e exixen orden nesta rexión inmediatamente. Non hai cultivos. O povo está morrendo a peste dos vosos abusos e, ademais, está sin evangelizar. Cobizades tanto poder como nós. Miserable, isto é cousa vosa. Decide, de que lle vai servir o evanxeo cando se esteades torturando? Forma parte desta vida de corrupción.
Por favor, miña señora, os reyes son bondadosos. Damos a outras terras. Se atuase eu, non terei compasión. 2 anos, sufrindo palizas e vejacións nos calabozos do castelo, merece venganza. Se por mi fase, cadáver seríamos hai tempo. Por sorte para vos, o meu esposo foi un ingenuo. Pero vamos a ver. ¿Será posible? ¡Ay! ¡Por Dios! Señor. Vamos a matar. ¡Decídeme! ¡No! O meu esposo foi un ingenuo, pero eu non terei compaixón con vos. Por favor, meu arcebispo. Fernando de Cinco marcará o inicio da revolta. Suspenderse e abandonado o castelo con vida. Non me fará de rir. Esas bestas non se atreverán. Somos os seus amos. Non caedes na luta. Están preparando unha revolta liderada por este servidor. Chámase a revolta Irmandiña e cando acaben con vos pediránme que os goberne. Facerle creer a eses animais que con vos estarán mellor. Sodes perverso, miña excelencia. A execución de Fernando marcará o inicio da revolta. Suspendedea e abandonado o castelo con vida. ¡Aniquilareinos! ¡Aniquilareinos a todos! Estades toda. Falarei co vizconde. Como? E ninguén sabe nada. Sou eu! É o meu servizal bufón! Asesinaste. Que importa agora isto? E agora en diante, para todos, estará recluído e moi enfermo. Sodes a reencarnación do diaño. ¡Que no me maten!